Ola, valentes exploradores e exploradoras, hoxe temos unha misión super especial. Imos descifrar o mapa de España que vai ser o noso tabuleiro de xogo. Preparados? Pois veña, que comece a aventura. Imos descubrir todos os segredos de como se organiza España. Adiante, equipo! Mirade, este é o noso plan de ruta. 4 pasos clave para conquistar o mapa e entendelo todo á perfección. Primeira parada da nosa misión. A ver, para entender o mapa, o primeiro é saber que é o noso terreo de xogo. E ese terreo é un país que se chama España. E que é un país? Pois imaginade que é como unha familia xigantesca. Vivimos todos xuntos nun mesmo sitio. E claro, para que todo vaya ben e nos entendamos, necesitamos unhas regras para todos, non si? E cal é o libro de regras máis importante de todos? Pois é a Constitución. Pensaden nela como o gran manual de instruccións de España, o máis importante de todos, que se creou no ano 1978. Moi ben, xa sabemos que é un país. Pasamos á seguinte fase da misión. Imos ver como todas esas regras debuxan o noso mapa do xogo. Aquí o temos, o noso campo de xogo completo. Pero, uau, é enorme. Para poder exploralo ben e organizarnos, faremos como nos videoxogos. Imos dividilo en niveis. A nosa estrategia será facer zoom. Primeiro, miramos as zonas máis grandes, as comunidades. Despois, achegámonos un pouquiño máis, as provincias. E ao final de todo, aterramos nos concellos, que son a nosa base de operacións. Perfecto, equipo! Desbloqueando o nivel 1, as comunidades autónomas, as zonas máis grandes do noso mapa. Estas son as pezas máis grandes do mapa. Cada unha ten o seu propio goberno, que toma decisións super importantes sobre cousas como os nosos colexios ou os hospitais que nos cuidan. E cantas hai en total? Quedade con este número que é clave. En toda España hai 17 comunidades autónomas, cada unha con un montón de tesouros por descubrir. E atención, que hai un extra. Además das 17 comunidades, temos 2 cidades autónomas moi especiales, Ceuta e Melilla. Aínda que están no norte de África, tamén forman parte do noso mapa. Moi ben, exploradores, xa coñecemos as zonas grandes. Agora toca sacar a lupa. Imos facer zoom para ver os seguintes niveis do mapa. Se as comunidades son as grandes rexións, as provincias son como as pezas dun quebracabezas que as forman. Son máis pequenas e axudan a que todo este moito máis ordenado. E cantas pezas ten ese quebracabezas en total? Pois, 50. En toda España contamos con 50 provincias, repartidas entre as distintas comunidades. Aí é nada. E agora sí, o zoom final. Achegámonos ao nivel máis importante de todos, o que nos toca máis de cerca. O concello. Esta é a nosa base, o noso fogar. Preparados, agarradevos ben, porque en toda España hai máis de 8.000 concellos. Sí, máis de 8.000. Cada cidade, cada vila, cada pobo é un concello, igual que o lugar onde vives. E quen se encarga da nosa base? O alcalde ou a alcaldesa? Son os responsables de cousas que vemos todos os días, de que funcionen as luces da rúa, de que se recolla o lixo ou de que teñamos parques ben bonitos para xogar. Así que, sabedes, o noso concello é moito máis que un punto no mapa. É o noso fogar, o noso barrio, o sitio onde comeza a nosa aventura de cada día. Agora, imos facer o camiño ao revés, un zoom rápido cara fora. A nosa base, o concello, xúntase con outros e forman unha provincia. As provincias xúntanse e forman unha comunidade, e todas as comunidades xuntas forman o gran mapa de España. A que agora se entende xenial. Entón, por que está todo organizado así? Pois é senxelo, é como un gran equipo. Cada un ten a súa tarefa para que o país enteiro funcione ben e teñamos todo o que necesitamos o máis preto posible. E misión cumplida, exploradores. O mapa de España xa non ten segredos. Agora que o coñecedes, contádeme, si pudedes escoller cualquera punto do mapa, onde comenzaría a vosa próxima gran aventura? Pensade ben. Ata a próxima!